Vilanova aposta por mellorar a súa fachada marítima. A vindeira semana o Concello porá en marcha a construción dun pequeno paseo que mellorará o acceso a 250 metros de praia da zona de As Sinas. Supone unir el paseo de la Braña con el paseo que va todo rodeado el barrio de San Pedro, supone hacer unas escaleras de acceso a la playa. O proxecto estará rematado antes de Semana Santa e busca unir a praia da Braña co barrio de San Pedro, unha actuación moi demandada por veciños e visitantes. Esta es una obra que no es que se nos ocurriera en el ayuntamiento hacer esta obra, es una obra que nos han hecho un camino porque lo iba a hacer Costas, no lo iba a hacer Costas, y la gente ha venido veces y veces y veces. Podéis ver que la playa esta no tiene unos peldaños, tiene por aquí una rampita para unos baños, pero por ahí enfrente no tiene unos peldaños para bajar la gente, y como Costas pues no quiso, nos hicimos cargo nosotros y la hace el ayuntamiento. Esta é a primeira fase dun proxecto máis ambicioso e que a intención do Concello vilanovés é completar o paseo ata a rotonda do Rial. O sea, hicimos ya el de la Braña, hicimos el del barrio, esto une y después seguiremos todo por las Sinas hasta unir con la rotonda de las Sinas y, si puede ser, orilla mar por el Rial a la rotonda del Rial, que será la forma de poder ir en bicicleta con seguridad y sin tener que ir compartiendo carril con los coches, ¿no? O proxecto conta cun orzamento de 50.000 euros que se afrontarán con cargo ao Plan Concellos da Deputación de Pontevedra.